O pasado domingo, 13 de novembro, celebráronse eleccións presidenciais na República Caucásica de Osetia do Sur, na que se dirimiu a máxima xefatura de goberno deste país tras a imposibilidade do actual presidente Eduard Koitikli de poder presentarse un terceiro mandato. Os candidatos foron a ministra de Educación Alla Georgieva e o ministro de Emerxencias Anatoly Bibilov, considerado por moitos como candidato apoiado dende Rusia para presidir a esta República Caucásica escindida de Xeorxia tras a breve guerra entre Rusia e Xeorxia en agosto de 2008. Como todos saben, Osetia do Sur é un exemplo de estado de feito dentro do escenario internacional, non recoñecido formalmente por Nacións Unidas, pero sí por países como Rusia, Nicaragua, Venezuela e o territorio de Nauru no Pacífico Occidental. A legitimación destas eleccións presidenciais en Osetia do Sur non foi recoñecida nin por a ONU, nin por a Unión Europea, nin tampouco pola OTAN, e obviamente dende Xeorxia, que aínda reclama soberanía sobre esta república escindida dende o ano 2008, formalmente recoñecida por 4 países a nivel internacional, presiónase para que se leven a cabo negociaciones que logren dirimir o seu estatuto incluso autonómico dentro do territorio xeorxiano. A elección entre Georgieva e Bibilov determinará dentro do escenario osetio e, moi probablemente, co apoio e a dependencia exterior que ten este país con respecto a Rusia, a legitimación dos poderes constituídos dende fai aproximadamente 3 anos, cando Osetia do Sur comenzou a súa andaina no escenario internacional. En outubro pasado, o Parlamento osetio aprobou un acordo de cooperación militar moi dependente de Rusia e que dirimirá para os próximos 49 anos unha sucesión política e militar desta República Caucásica moi dependente do apoio exterior, tanto económico como militar, por parte de Rusia. Por tanto, as eleccións presidenciais do pasado domingo 13 de novembro, en que deberá realizarse unha segunda volta pautada para o próximo 27 de novembro, debido a que ningún dos dous candidatos superou o umbral dos 50% dos votos para poder gañar en primeira volta, non determinará un cambio do status quo actual en Osetia do Sur. Moi seguramente intensificará as presións por parte da Unión Europea e da OTAN, principalmente tamén de Xeorxia e do seu aliado estratégico Estados Unidos, para dirimir unha nova solución do Estatuto de Osetia do Sur. Por a súa banda, Rusia avalará seguramente o resultado final destas eleccións e determinará a súa principal influencia como o principal aliado exterior que ten Osetia do Sur, dende un punto de vista militar, político e económico. Por tanto, independentemente de quen sexa o ganador na segunda volta electoral pautada para finais de novembro, non mudará sustancialmente o status quo de Osetia do Sur, aínda que se abra unha nova páxina política na historia contemporánea deste país cunha nova presidencia.